Con 3 casos activos a día de hoxe, Pontecesures mantén o peche perimetral vixente dende o venres, unha medida que deixa contra as cordas a comerciantes e hostaleiros. Afogados no, o siguiente. Afogado no, o siguiente. Estamos indignados. El cierre perimetral no puede ser. No puede ser, porque no tenemos los casos para tener un cierre perimetral. En Mateo unha tenda e Sergio un bar falan en nome de moitos establecementos do municipio que ven os seus ingresos freados polo peche que agrava unha situación xa de por sí complicada. Sí, bueno, nosotros estamos notando el cierre perimetral muchísimo con nuestros negocios, pero nosotros por lo menos podemos tener abiertos, pero nuestros compañeros de la hostelería no pueden tener abiertos y aquí hay gente que no tiene dinero ni para pagar el alquiler. Non poden confinar a un pueblo por tan pouca xente, porque este caso vamos ter máis veces, porque poñeránse ben esta xente e dentro de, non sei, de 4 ou 5 días aparecerán outros 5 ou 6 casos e estamos cerrados outra vez. Mais alá das trabas para conseguir as achegas da Xunta, lamentan tamén a actitude do Concello ante a situación de moitos negocios. Din que o goberno local non fixo nada por axudar. Que nos escuche, que non nos escucha, que piense en las familias, que es muy importante. Insisto, hay gente que no tiene para pagar el alquiler ni para darle de comer a sus hijos. Y eso es muy fuerte, llevamos muchos meses así. Porque, segundo aseguran, o alcalde lles dixo que o Concello non pode facer nada máis por eles. O alcalde dixonos que non era a súa competencia, entonces nós, o dicirche unha persona que está no Concello, que é a máxima autoridade neste pueblo, e che din que non é a nosa competencia, pois nós, o que máis ou que menos, baixo os brazos. Pero agora din estar fartos, ameazan con sair á rúa a protestar. A primeira, convocar unha movilización se mantén o peche perimetral. Si no nos acaban con el cierre perimetral, nos vamos a manifestar, vamos a convocar manifestaciones y vamos a convocar protestas porque no lo estamos de acuerdo. O peche perimetral de Pontecesures será analizado mañá na reunión do Comité Clínico que asesora a Xunta. En calquera dos casos, o municipio continuará pechado como mínimo ate este venres.